Bueno, estamos cun dos homes, se me permite, que máis sabe de lumes en Galicia, non? Que va. Hai moita xente que sabe moito máis de lumes que a mí. Ben, Manuel Rodríguez, Sí. director xeral da Defensa do Monte. Eso sí. Supoño que estarás un chisco orgulloso de estar pisando aquí esta infraestructura, verdade? Sobre todo porque levamos 4 anos desde que empezamos co proxecto ata isto, que estamos na parte final da obra, non? E contextualizando, claro, que a base de medios aéreos, vinculado con incendios, evidentemente, pero que se pode ser unhas sinerxias para toda a comarca e para toda a zona. Hai un aeródromo como este en prácticamente todo o norte de España. E sí, creo que debe ser un orgullo para todos os orensanos e todos os da comarca, porque pistas como esta, instalacións como estas, non existen prácticamente en ninguna parte de toda a Península Ibérica. Contarnos un pouquiño cantos efectivos vai haber aquí, cantos avións, cantos helicópteros... Non é tan importante, agora te explico, non é tan importante os que hai estacionados día a día, sino os que podes chegar a concentrar. O dispositivo, todos os dispositivos de incendio somos móviles, nos movemos por todo o territorio que temos que proteger. Evidentemente, están espallados, moi espallados, estamos en máis de 120 puntos en Galicia, temos as nosas bases, os nosos puntos de control, precisamente para poder chegar rápido aos lumes. Pero depois temos que ter capacidade de concentrarnos en aqueles lumes que se escapan, que van sendo máis grandes e que hai que concentrar moitos máis medios. O diseño das bases nosas está pensado para eso, para poder concentrar medios. Esta é unha zona con histórico de incendios máis longo de toda Galicia, e o que nos permite esta base, sobre todo, de poder concentrar moitos medios. Podemos chegar a operar 4 helicópteros simultaneamente e ata 6 avións de carga en terra simultaneamente, o cual nos permite concentrar distintos medios que temos por toda Galicia, en caso de que tengamos cualquier tipo de ignición ou incendio que evolucione desfavorablemente na comarca, no norte de Portugal, en toda de aquí a fronteira con Zamora. Esa capacidade de concentración de medios é o que é fundamental neste tipo de bases. No que poidas pensar no que queres operar, no que necesitas operar na comarca, máis que nos medios que están aquí destinados. Pero en principio está pensada, como podes ver, xa se ve, ten 4 zonas de estacionamento de helicópteros e ten, esta zona de estacionamento de avións de carga en terra. Está diseñada para 6 aparatos, pero en realidad está sobredimensionada con máis de 6 aparatos. Estamos coitando de fondo así algún ruido que parece que todavía están traballando algunha que outra máquina, verdade? Sí, pero esta base, no caso dun lume, xa estaría operativa. Sí, esta base, xa podría podes ver, a pista xa está preparada, está balizada. Mañá entra o depósito de combustible, xa podríamos estar operando con repostajes desde aquí. E cando se prevé que este xa funcionando? Estamos cos remates finais, en uns días estará lista. Nos días. O investimento total foi? En torno a 5.300.000, estou falando de memoria, 5.300.000 euros. Como temos a campaña de incendios? Temos algunha previsión? Se pudiese responder esa pregunta, debería ser millonaria. Pero a nivel climatolóxico hai algunha previsión de que... As prediccións xa non funcionan, as de medio e largo plazo, creo que todos podemos estar de acordo con eso. A atmosfera non son meteorólogo, eso deberían responderche compañeiros de Meteo Galicia ou de AMET. Pero, bueno, desde a fase máis empírica, non? Que os que estamos con lume sempre estamos a mirar as prediccións de corto, de medio e de largo. Non hai sistema predictivo, nin determinista, nin probabilístico que acerte nas campañas dos últimos anos. A atmosfera demasiado cambiante, vamos a decirlo así, desde un punto de vista o máis coloquial que se poida, porque evidentemente non son meteorólogo. Entón é imposible predecir se vamos ter un agosto, unha segunda quincena de agosto máis seca do normal. As prediccións din que sí, e sobre todo un final de campaña hacia cara ao outoño, cando as primeiras borrascas serán como os últimos anos, setembro, outubro, se desplazan cara ao inverno. Imposible predecir. A prevención sempre se di que é extraordinariamente importante en todos os ámbitos da vida, non? No tema dos lumes, aínda máis. Parece que se vai un chisquiño detrás no tema da prevención, porque non se chega a rozar todos os votos como se quixera, non? Claro, pero ese é o problema, o concepto de... O que entendemos por prevención desde o punto de vista da administración pública é que os montes estén todos rozados, claro que é imposible ter 3 millóns de hectáreas que somos Galicia, 30.000 kilómetros cuadrados, sobre todo cando son de propietarios particulares, a maioría deles, porque están nunha labor de administración. O que nos facemos, a nosa obra preventiva, fundamentalmente, consiste en cuartelar o territorio.
en ter a posibilidade de ter unhas zonas de oportunidade para pagar un lume cando sale, cuartelalo, dividilo, é dicir, ter zonas de oportunidade para pagalo, as famosas faixas, primarias, secundarias e terciarias. O noso traballo fundamental consiste neso, precisamente, o cuartelado do territorio. Non tanto o que é, evidentemente, un monte particular, un monte privado, que é responsabilidade do seu propietario. Botan dende a administración un chisco de menos ese compromiso por parte do cidadán a nivel de ter as súas fincas limpas? O que quizá en Galicia o concepto de propiedade privada, de que, sobre todo vencellado máis ao terreno rústico, está como separado da responsabilidade que temos todos en calquera outro tipo de propiedade, como pode ser unha urbana, o mantenimento da túa propia casa, do teu vehículo. E parece que as fincas rústicas é algo que deixamos sempre para o final. Cando falo de fincas rústicas, pode ser antigos labradíos que teníamos da familia, ou que teníamos na nosa aldea, no noso pobo, onde partimos, todos os galegos nacemos, vimos como moito dúas xeracións dunha aldea, e parece que iso non vai con nós. E sobre todo cando esas propiedades non xestionadas están en torno dos lugares, dos núcleos, dos povos, e poñen en risco a vida da xente, que é así, non hai outro sitio de decirlo. Pode ser máis ou menos políticamente correcto decirlo, non, pero é así. O que non pode existir é o dereito a pôr en risco a vida de nadie. Ter esas propiedades, fundamentalmente, en torno das faixas que falábamos antes, que permitan atallar os lumes, é o que é fundamental na loita contra incendios. Sin a complicidade, sen o entendemento, sen a participación dos galegos é unha labor tremendamente difícil. Entón, é unha labor de concienciación, insistir en isto que estou a decir. Sí, é unha labor de insistir, de sancionar, de empuxar, de convencer. Pero que non é outro sitio a facelo. En un país de propietarios como Galicia, colaboramos todos, como colaboramos noutras partes. Pero quizá nesto temos outra mentalidade, nos vai costando máis, non? Entender que unha propiedade rústica que se está abandonada non supón un perigo para nadie, non é certo. As propiedades rústicas, me enseñan montes, non me enseñan labradíos, se están abandonados en torno das casas, son bombas de combustible que evidentemente ponen en risco a vida da xente. Eso que temos que mentalizarnos todos os galegos, todos os que vivimos e os que non vivimos aquí. Podemos desmitificar aquilo de que hai lumes porque gaña máis o da empresa dos helicópteros e o piloto. Sempre foi unha tontería. Posiblemente ven de outros países onde os medios aéreos os cobran por hora de vuelo. Entón, claro, dices, bueno, canto máis vueles, máis ganas. Vuelas máis e hai máis incendios. En Galicia hai moitos anos que non funciona así. Os medios aéreos cobran un fixo, vuelen ou non vuelen. Por lo tanto, é o contrario. Canto menos vuelen, máis gana a empresa. Entón, unha tontería non deixa de ser máis verdade ou menos tontería porque se repita máis, pero é unha tontería, non ten outro concepto, non outra forma de decirlo. Pois, Manuel Rodríguez, moitísimas gracias por atender a Diario da Támega. Hai 2 anos dixenlle ao conselleiro que non quería velo por aquí para estas cousas, pois eu digo, yo mesmo espero que non se moleste, tampouco o fixo, non? É dicir, non quero velo por aquí para coincidir en algún lume. Sei que se sona un pouco demagóxico, porque bueno, estamos en Berín, pero me encanta vir a esta comarca, me encanta vir a esta zona de Ourense, que é unha preciosidade. Me encantaría non ter que vir por oficio, non? Pero entre todos podemos conseguir cambiar a historia desta comarca e que o lumes deixe de ser unha das señas de identidade deste territorio en canto ás estadísticas oficiais. Por lo tanto, encantado de estar aquí. Cantas veces? Gracias por o seu tempo. Gracias.